Non, home, a 100 euros. A 100 euros despois. Os que queirades, vale, sin problema. Olha, os detalles temos aí para dar, non? Sí, sí. Bueno, vamos a ver, aclarar cousas antes de nada. Pero a segundo de eso de agradele por eso. E os 4 voceiros do EPIA. E os pais, está. Bos días, bos días e benvidos á Casa da Cultura de Larache. Chegou o momento, chegou o día, verdad? Que día máis importante. Pois nada, gracias a todos antes de nada. Bueno, gracias aos voceiros que veñen en representación, pois, dos 3 centros de infantil e primaria do concello. Cuarto, quinto e sexto do Ramón Otero Pedrallo. Gracias por ver. Cuarto, quinto e sexto do CIP Alfredo Brañas de Pallosaco. Voceiros de primeiro e segundo de ESO do IES Agra de Leborís. E voceiros do EPIA Espacio de Participación e Infancia e Adolescencia. Moitas gracias. Quero tamén saudar tamén ao profesorado presente e agradecerlle o traballo realizado por parte dos centros de ensino para que estas nenas, nenos e adolescentes puidesen preparar as súas propostas. Xa me dixeron que tamén hai moitas ideas, aparte preguntas e propostas. Bueno, quero facer un agradecemento especial ao que decía aos centros de ensino porque estamos final de curso, é unha época especial de traballo e, bueno, gracias aos profesores, gracias aos presidentes por estar aquí e nada, gracias porque gracias aos centros podemos estar hoxe celebrando este primeiro pleno. Tamén quero dar as gracias por estar ao alumnado de primeiro de ESO que nos acompaña hoxe nesta Casa de Cultura. Gracias por estar neste pleno. As
as AMPAs dos centros escolares, que tamén confirmaron a súa asistencia a este ano. Aos representantes dos grupos políticos na corporación municipal. E tamén gracias pola vosa esforzo. E un saúdo tamén ás persoas que están seguindo a retransmisión deste pleno pola canle de YouTube. E ao personal do Concello de Servicios Técnicos o Colexio de Callón, perdón porque me quedaba aí. Perdón, José. Dale. Bueno, moi ben, pois perdón, Bueno, e tamén o personal de Concello, pois que nos acompaña, personal técnico do Concello que está hoxe aquí presente neste acto. Moi ben, pois agora está todo. Creo que, como decía, para nós é un día importante, para nós é un día importante. Creo que con isto que damos un paso importante no Concello. Que vos teñades a vosa voz para facer, como decíamos antes, as vosas propostas, as vosas ideas, as vosas preguntas, e con eso, bueno, pois, darlle un carácter oficial e un carácter formal. Por eso, moitísimas gracias a todos. Acompáñame hoxe Rocío López, que é a concelleira de Sanidade, Servicios Sociais, Igualdade, Emprego e Promoción Económica, que é que está levando pois a organización deste evento, e que actuará como secretaria do pleno e tamén os demais membros da corporación municipal, grupos de goberno e da oposición, como dixen antes, pois agradecerlle a súa asistencia a este pleno. Destacar que este é o primeiro pleno da infancia e adolescencia que se realiza no Concello de Larache. Un acto de gran importancia, pois é un paso máis de cara a asegurar a consecución dos dereitos dos nenos, nenas e adolescentes. Un destes dereitos é o dereito a participar. Un dereito recollido no artigo 12 da Convención sobre os Dereitos do Neno, aprobada pola Organización das Nacións Unidas no ano 1989. Entendendo a participación infantil e adolescente como un proceso segundo o cal os nenos, nenas e adolescentes exercen este dereito interactuando con outras persoas da súa contorna e tratando temas que afectan as súas condicións de vida individuais e colectivas, e o noso deber como goberno local facilitar canles como este pleno no que poidan opinar e facer as súas propostas. O obxectivo de hoxe é que as nenas, nenos e adolescentes opinen e fagan as súas aportacións de cara a un tema que é do seu interés: a rehabilitación e mellora enerxética do novo edificio interxeracional, que é o antigo edificio de servicios múltiples de Larache. Pois serán os futuros ou as futuras usuarias do mesmo. Este edificio será rehabilitado para xerar novos espacios coas condicións adecuadas para a prestación de servicios concretos e relevantes dirixidos a sectores tamén vulnerables da poboación. O edificio, que conta con 4 plantas, dará cabida a distintos servicios que se complementarán entre sí e albergará diferentes usos distribuídos entre as 4 plantas. A modo de resume, para que vos fagades unha idea do proxecto, podemos informarvos de algúns dos usos por plantas. Na planta baixa estará a aula adicada ao programa de Educa en Positivo, un servicio de atención e apoio escolar para fillos e fillas de familias vulnerables ou en risco de exclusión. Na entreplanta, a idea é crear un espacio interxeracional onde poidan levarse a cabo actividades nas que participen simultaneamente nenos, nenas e adolescentes e persoas maiores. Na primeira planta, desenvolverase o servicio de atención temperá. Aclaramos que o servicio de atención temperá é un servicio de 0 a 6 anos que está atendido por un logopeda, un psicólogo, un terapeuta ocupacional e un fisioterapeuta. Son os 4 profesionales que tenen ese servicio
diariamente. Na segunda planta confeccionarase unha aula para relaxar as xuntanzas do EPIA, Espacio de Participación Infantil e Adolescente. E na terceira planta estaría ubicada a aula de informática e, como novedad, con un estudio de grabación para cursos e edición de vídeos, etc. E tamén unha aula na que se levarán a cabo as actividades de envellecemento activo. Pasamos a recordar os puntos do orden do día. Aportacións, como dicíamos antes, aportacións e propostas relativas á próxima remodelación do edificio interxeracional. Dar conta do cambio de representante do EPIA da Laracha no Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia. Ratificación do acordo de solicitude á UNICEF do recoñecemento como cidade amiga da infancia. E remataremos con rogos e preguntas. Comenzamos polo primeiro e principal punto do orden do día. E quero pasar a recordar, están representados aquí, xa, para participar, representantes dos 4 centros de ensino de Laracha. Gracias a todos e ánimo. Ah, e antes de continuar, que me esquecín, tamén gracias aos familiares dos que están aquí arriba, que hoxe nos acompañan neste pleno. Empezamos. Punto número 1. Pois vamos dar comezo con esas intervencións de todos os voceiros. Imos vos nombrando por colexio e por curso para que sepades quen ten que participar. Sabede que tedes cada curso, cada 3 nenos, 4 minutos para as intervencións. Vale? Empezamos por cuarto do CEIP Ramón Otero Pedrallo, Carmen Domínguez, Ézaro Fábregas e Antía Seijas. Ánimo, veña, ánimo. Ola, somos cuarto curso de primaria do CEIP Ramón Otero Pedrallo. Que nos presentemos. Eu son Carmen. Eu son a tía. Ézaro. E vimos darvos ideas para que agora o edificio demos os últimos. Primeira planta, educan positivo. Pizarra. Al lado de la pizarra, un lugar donde se guarden juegos de mesa para poder jugar, estudiar, leer. Estanterías para libros. Lugar de juegos y manualidades. Espacio interno interxeral, aula edad avanzada. Gustaríamos poner un lugar de juegos y estanterías de juego, espacio para contar contos y una estantería de libros y sofás para poder disfrutar de nuestros libros. Servicio de atención temporal. Gustaríanos que hubiera un sillón para sentarnos y leer contos o estudiar. Una estantería así para poder leer más libros. E tamén queríamos uns globos pintados nas paredes. Una mesa grande para poder hacer reuniones y hablar. Que pía. Otra vez, una mesa grande para hacer reuniones y hablar. Una estantería con diccionarios. Y por último, aula de informática. Ordenadores pintados polas paredes. Unha mesa para a profe e mesas con ordenadores. Libros sobre informática ou que expliquen como se usan os ordenadores. Moitas grazas. Se despide cuarto. Noa Penide, Dillá Eden Grimou e Julia Ramilo do CEIP Alfredo Brañas. Buenos días, somos del colegio CEIP Alfredo Brañas. Nos llamamos Día, Noa y Julio.
debemos soportar que en alguna planta deles, dentro de los servicios múltiples, hay alguna sala en donde los adultos y los mayores puedan hablar con los niños pequeños y enseñarles a jugar las cartas, o que los niños pequeños enseñan a jugar a juegos de mesa o juegos infantiles a los adultos. Eu son nunha PNIDE, desde a miña opinión, poderíamos facer no centro unha sala onde as persoas maiores podan enseñarlle cante ou baile tradicional ás persoas máis novas, e as persoas novas como enseñarlle a usar a tecnología ás persoas máis maiores porque suelen ter problemas. Hola, buenos días, soy Día. Me gustaría que pusieseis una santía para ayudar a los niños, para que estudien, y aprobar. Moitas gracias. É o turno ahora de quinto de OCEIP Ramón Otero Pedrallo, Borja Blanco, Lucía Lamas e Lola Negreira. Bos días, Bos días a todos, somos os nenos e nenas de quinto de primaria do CEIP Ramón Otero Pedrallo. Gustaríanos moito que se cumpran as nosas ideas. Temos pensado que, como a cafetería non vai volver a abrir, facer unha donde haya cuadros ou historias e lendas que pasou na Laracha e mentras podes tomar café e espazos para nenos pequenos como xogos ou libros. Habrá sitios habrá mesas máis pequenas para os nenos máis pequenos e tamén mesas normais para os avós e os nenos. Nos cuadros habrá información sobre historias que contarán os avós e as avoas e fotos ou debuxos que se encontren. Gracias por escoitarnos e por prestarnos atención, por darnos a oportunidade de decir as nosas ideas. Moitas gracias. Teñen agora a palabra Diego Queiro, Xavier Rei e Adrián Cambón, do CEIP Caión. Bo día a todos. Bo día a todos. Nós somos Diego, Adrián e Xavier, alumnos do CEIP de Caión. Agradecemos ao Concello da Laracha esta oportunidade para compartir as nosas ideas sobre a rehabilitación deste edificio interxeracional. Para a planta baixa Educa en Positivo propoñemos unhas paredes con cores alegres, mobles adaptados con xoguetes e libros, mesas redondas de distintas tallas, puffs e coxíns, ordenadores, pizarra e un espazo para a conciliación que faga sentir cómodos aos nenos e ás súas familias. Ademais, pensamos que debería haber un profe ou psicólogo infantil na aula, unha estética de tranquilidade con cores claras e plantas e nenos ou nenas, voluntarios ou voluntarias que acompañen aos nenos ou ás nenas a que necesitan apoio. Na entreplanta, onde imos crear un espacio interxeracional, pensamos que debería haber un futbolín, un billar, máquinas recreativas, mesas para xogos de mesa como dominó ou axedrez, unha zona de sillóns cómodos, armarios con xogos e unha máquina de café e dispensador de agua para que maiores e pequenos poidamos compartir momentos de lecer. Tamén propoñemos crear unha enciclopedia de xogos, un libro onde nenos e nenas explican xogos novos aos maiores e os maiores compartan xogos da súa infancia anotando todas estas experiencias. De non acabaron. Na primeira planta, servicio de atención temperá para nenos de 0 a 6 anos,
Suxerimos colchonetas de cores para o desenvolvemento psicomotor, material de pintura, mesas de luz con obxetos translúcidos, pegatinas, espellos e zonas de xogo simbólico, como cociñas ou restaurantes. Ademais, sería útil incorporar pictogramas, imaxes, pinturas e sistemas alternativos de comunicación. A interacción de todos os nenos e nenas. Na segunda planta, a aula para o EPIA, poderíamos decorar as paredes con letras estilo grafiti, colocar mesas polivalentes, ter material de oficina para traballos e propostas. E unha pequena biblioteca con libros e revistas sobre a infancia e a adolescencia. Na terceira planta, para a aula de informática e estudo de gravación, propoñemos equipos para edición de vídeo e DJ, e para actividades de envellecemento activo, mesas e cadeiras cómodas, material para memoria como xogos de encaixe e labores de tecido e organizar talleres dirixidos por veciños con experiencia. Para finalizar, engadimos actividades de cociña, baile, zumba e cursos de primeiros auxilios, RCP, tanto para nenos como para maiores. Creemos que isto fomentará a convivencia e o aprendizaxe compartido. Agardamos que pronto poidamos presentar ideas para mellorar outras zonas da nosa vila de Caión, como a construción dunha pista deportiva cuberta, a creación dun parque novo no centro do pobo ou mesmo un parque de natureza na explanada do centro comunitario. Moitas grazas pola vosa atención e iniciativa, así como por escoitar as nosas propostas. Estamos ilusionados de poder representar aos nosos compañeiros e vémonos en futuros plenos infantiles. Teñen a palabra agora os alumnos de sexto de primaria do CEI Ramón Otero Pedralla, Norislán Crimou, Gabriela Rodríguez e Martín Martínez. Ola, bos días, eu son Gabriela e ola compañeiros, compañeiras, alcalde e concelleira. Primeiro agradecervos que deixedes opinar aos nenos e nenas e que se escoite a nosa palabra. Gustaríame que nesa aula donde tamén se van a elaborar as reunións do EPIA, que tamén poidan quedar os rapaces e rapazas. Esa aula podería ter un buzón de suxerencias no cal os rapaces e rapazas que vayan alí poidan suxerir sobre algo que se precisa ou que sobre. Gustaríame que se puxeran algúns libros, sillas, mesas, xogos de mesas. E repito, moitas gracias por escoitarnos. Bos días a todos e todas. Chámome Martín. Antes de todo, moitas grazas pola invitación. E agora vouvos propoñer unhas ideas. Como todos temos dereitos á aprendizaxe, propóñovos unha planta de educación para xente discapacitada. Ou, en segundo lugar, propóñovos unha planta de axuda civil, porque non todos temos unha vida perfecta. E, por último, unha planta de entretenemento para a xente, que día a día non ten moito que facer. Eu dou por concluído o meu discurso. Moitas grazas e un saúdo. Ola, chámome Norislán. Gustaríame contar unhas ideas para o edificio que vaise reformar en Laracha. Creo que sería moi bonito que fose un sitio onde poidan ir persoas de todas as idades, dende nenos ata avós, para facer cousas xuntos. Unha actividade que me gustaría moito é o contacontos. Os avós poderían vir a contar historias de cando eran pequenos ou de como era Laracha antes. E os nenos poderían escoitar, escribir ou facer debuxos sobre elas. Tamén gustaríame que houbese un taller de manualidades, onde todos poidamos pintar, recortar, facer figuras de papel ou cousas con cartón. É divertido e serve para decorar o sitio ou facer cousas bonitas para regalar. Outra idea é facer un club de xogos de mesa. Poderíamos poñer mesas con xogos como parchís, as cartas ou dominó, ou incluso algún xogo máis moderno. Así poderíamos xogar nenos, mozos e maiores, todos xuntos. E por último,
actividade que me parecía útil e divertida é un taller de tecnoloxía, onde os mozos poderíamos ensinar aos maiores a usar un móvil ou ordenadores. E eles poderían contar contarnos como facían as cousas antes cando non había internet. Creo que estas ideas axudarían a que a xente se recoñeza máis, se divirta e aprenda cousas novas. Sería un lugar moi especial para compartir. Grazas por darnos esta oportunidade de compartir as nosas ideas e grazas por escoitarme. Moitas grazas. E agora o turno de primeiro da ESO do IES Sagra de Leborís, Iker Aldao, Darío González e Brais Ponte. Hola, antes de nada quería dar as grazas a todos por estar aquí e ahora vamos dicir o que queremos propoñer para o Centro Municipal de Servizos Múltiples. A ver, eu son Iker, este é Brais e ele é Darío. Eu quero dicir, primeiro, antes de todo, un McDonald's, xa que hai xente aquí que na miña clase dixemos para dar opinións para quen quixera dar algunha cousa e dixeron moitos McDonald's. Despois, un campo de fútbol indoor e eu agora vou dicir a miña opinión, que sería un xinazo para que todos estemos en forma e algunha sala para poder estar ben físicamente. Moitas grazas por escoitarme. Hola. Escoitamos un minutiño, por favor. Meu nome é Brais Ponte Mallo e na miña clase propuxéronme que o edificio tuvera unha sala de videoconsolas, un cine e unha pasantía. Pedíronme moitas cousas máis, pero do que máis era de entretenimento. A miña proposta é ter unha sala para poder estudiar e fotocopiar imaxes. Moitas gracias. Bos días, eu chámome Darío e vou dicir as miñas propostas. Eu propoñería unha sala onde se puidera facer informática e xogar á Play. Unha sala pa estudiar ou pa unha pasantía, porque non todo o mundo sabe estudiar ben. É unha zona de descanso na que poida entrar xente de todas as idades. Moitas grazas. Lucas Varela e Héctor Pallas, de segundo da ESO do IES Sagra de Leborís. Hola, nós somos os voceiros de segundo da ESO e vimos dar algunhas ideas. Eu chámome Lucas e este é meu compañeiro Héctor. Unha das principais ideas é unha zona infantil que poidan enseñarlle xogos aos nenos pequenos e poder xogalos. Outra idea tamén boa é un taller de manualidades para aprender a facer cousas e divertirse. Un sitio con ordenadores para poder estudiar e facer os traballos en grupo. E a última idea nosa é unha sala de xogos para xogar todos os nenos e gracias por vosa atención. Para rematar coas intervencións, é o turno dos membros do EPIA, do Espacio de Participación da Infancia e Adolescencia, Eva Misu, Raquel Castiñeiras, Mateo Rei e Lucía Pérez. Bos días a todos
E a todas, meu nome é Raquel e son unha dos representantes dos NNA do EPIA. Como ben dixeron, o espazo de participación infantil e adolescente. Hoxe queremos falarvos sobre o proxecto, pois parécenos moi importante que este edificio non só se renove, senón que se faga pensando nas necesidades de todos, dos nenos e nenas, dos adultos e das persoas maiores. Na miña opinión, este espazo debe ser un lugar onde todos poidamos compartir, aprender e divertirnos xuntos, independentemente da nosa idade. Moi bos días a todos e todas. Meu nome é Mateo Ruiz Rodríguez e son un dos representantes do EPIA. Hoxe queremos falarvos acerca da reforma do noso centro interxeracional, que a súa reforma sexa pensando en todas e cada unha das xeracións deste maravilloso concello. Eu, dentro da mentalidade da rapazada, creo que unha forma de atraer a atención da xuventude sería escoller unha das variadas habitacións do centro e transformala nunha sala preparada para acoller a mentalidade da xuventude do concello. Libros, música, iluminación, son algunhas das cousas que se poderían colocar. E estou seguro que miñas compañeiras do EPIA estarían encantadas de aportar moreas de ideas para facer isto realidade. Moitas grazas. Bos días, son Eva Miso e hoxe veño aquí como representante do EPIA para transmitirvos a falta de interese que estamos notando nos nenos, nenas e adolescentes da nosa idade polas instalacións para o lecer. Gostaríame aclarar que non estou dicindo que os parques que hai actualmente estén mal ou non lle interesen a ninguén, porque están ben, pero para os nenos moi pequenos. Desexaríamos ter algún espazo onde reunirnos que este cuberto e haxa cousas axeitadas aos gustos da xente da nosa idade, e que por parte do EPIA estaríamos encantados de axudar co diseño e equipamento necesarios para que o espazo de verdade sexa utilizado e lle guste a todos os adolescentes da Laracha. Grazas por escoitarme. Para rematar, gustaríanos invitar a todos os nenos e nenas do Concello de Laracha, que aínda non son parte do EPIA, e que se unan ao grupo. É un espazo onde todos somos benvidos e onde as nosas ideas contan, pois cantais máis voces se sumen, máis forte será o noso impacto na comunidade. Dito isto, quero darlles as grazas por escoitar as nosas propostas e darnos un espazo para seguir formando parte da construción da nosa comunidade. Bueno, a verdade é que son moi interesantes as vosas ideas, as vosas propostas en xeral. Desde o grupo de goberno, pois, verdad, estuvemos tomando nota, queda grabado, vamos a estudiar proposta a proposta e dentro do que se poida faránse as modificacións correspondientes e, sobre todo, temas de actividades, de mobiliario e de ese enfoque que vemos de específico, tratar dese apartado específico voso, pero tamén que moitos argumentastes a relación cos avós, a relación cos maiores. Esa aula sí que vai ser é unha das previsións que están xa dentro do propio edificio, donde haxa esa interxeración entre vós, nenos, nenas e adolescentes, que a xente maior. Quero agradecervos as vosas aportacións, a verdade que son moi interesantes e dentro do posible te vamos dicir que para a próxima semana vai a sair a licitación do edificio. Vai a estar en obras probablemente un ano, non, Ramón? Un ano. Entonces, dentro desas modificacións e do equipamento, pois trataremos de que unha vez estudiadas as ideas, as propostas que fixestes, pois ir cumplindo esas aspiracións. E pola nosa parte, pois pouco máis. Seguimos co orden do día establecido. Toca agora dar conta do cambio de representante do EPIA da Laracha no Consello Autonómico da Infancia e Adolescencia. Poñovos un pouco en antecedentes. Bueno, sabedes que este espazo de participación está puxose en marcha fai 2 anos, e no ano 2023, coa intención de crear un espazo de reflexión e debate colectivo formado unicamente por nenos, nenas e adolescentes no que poden trasladar as súas necesidades, inquedanzas e ideas de mellora para a Laracha.
Desde este espazo de participación desenvólvense diferentes accións, como son os encontros do propio órgano aproximadamente cada 15 días, así como outras actividades, todas elas, ou moitas delas, recollidas no Plan Local de Infancia e Adolescencia feito con anterioridade á creación do propio espazo. De carácter aberto a todos os nenos, nenas e adolescentes, e desde aquí aproveito para invitarvos a todos os que estades aquí, os vosos compañeiros de outros cursos, a participar nos encontros deste espazo, para afondar nas súas necesidades e favorecer a recollida de propostas de mellora para garantir a súa calidade de vida e benestar social e, en última instancia, mellorar o noso municipio. Participamos co EPIA no encontro de consellos locais organizados por UNICEF Galicia no Carballiño en outubro do 23, no encontro estatal en Bilbao en xaneiro deste ano 25, e tamén desde o ano 2023 se creou o Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia de Galicia, para o que se elixiu naquel momento como representante do noso EPIA a Raquel Castiñeiras como integrante deste Consello Autonómico. Pasaron 2 anos e tocou cambio esta mesma semana, o mércores, tuveron o cambio de representantes de conselleiros no Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia. Desde aquí queremos agradecer a Raquel Castiñeiras a súa participación nese Consello Autonómico durante estes 2 anos e dar a benvida á nova conselleira. A partir deste mércores, a nosa representante nese Consello Autonómico é Eva Miso. Pasamos ao punto 3, vamos a ratificar o acordo de solicitude á UNICEF do recoñecemento como cidade amiga da infancia. O Pleno da Corporación aprobou o pasado 27 de marzo de 2025 por unanimidade a candidatura da Laracha para concorrer á convocatoria de recoñecemento como cidade amiga da infancia. Dado que hoxe estamos aquí no noso primeiro pleno da infancia e adolescencia, creemos que é de recibo, pois, que vos tamén ratifiquedes esa convocatoria. Polo que vou a pasar a lervos a moción que se presentou, a da candidatura, para que despois poidamos votar se estades de acordo ou non estades de acordo. Vale? Sí. Vou na ler primeiro, vale? A iniciativa Cidades Amiga da Infancia, liderada por UNICEF España, ten como obxectivo xeral promover a aplicación da Convención sobre os Dereitos do Neno, ONU 1989, ratificada polo noso país en 1990 no ámbito dos gobernos locais. Cidades Amigas da Infancia ten como visión de que todo neno, nena e adolescente goce da súa infancia e adolescencia e desenvolver todo o seu potencial a través da realización igualitaria dos seus dereitos nas súas cidades e comunidades. Co fin de facer realidade esta visión, os gobernos locais e os seus socios identifican as súas metas, resultados, nas 5 esferas de obxectivos xerais que recollen os dereitos contidos na Convención sobre os Dereitos do Neno. Desta forma, unha cidade ou comunidade conta cunha gobernanza amiga da infancia ao traballar para alcanzar estes obxectivos. Cada neno, nena e adolescente é valorado, respetado e tratado xustamente dentro das súas comunidades. As voces, necesidades e prioridades de cada neno e nena escóitanse e considéranse nas normativas e políticas públicas, nos orzamentos e en todas as decisións que lles afectan. Todos os nenos e nenas teñen acceso a servicios esenciais de calidade. Todos os nenos e nenas viven en contornas seguras e limpas. Todos os nenos e nenas teñen a oportunidade de gozar da vida familiar, o xogo e o lecer. Cidades Amigas da Infancia puxose en marcha en España no ano 2001 e conta co apoio do Ministerio de Mocidade, Infancia, Federación Española de Municipios e Provincias ou Instituto Universitario UAN UNICEF de Necesidades e Dereitos da Infancia e Adolescencia e UNICEF España, quen constitúen a Secretaría Permanente desta iniciativa. A través do recoñecemento de Cidades Amigas da Infancia, UNICEF Comité Español destaca aqueles gobernos locais comprometidos cos 5 obxectivos de dereitos anteriores, que aplican a nivel local un modelo de xestión desde un enfoque de dereitos do neno e que o fan baixo un sistema de gobernanza que favoreza a coordinación interna e externa, que promova e xere mecanismos reais de participación infantil e adolescente
e que conte cunha estratexia a longo prazo para incorporar a infancia e a adolescencia no centro das políticas e accións impulsadas desde os gobernos locais. A Secretaría Permanente da Iniciativa Cidades Amigas da Infancia determinará se lle concede a condición de candidato de acordo ao establecido nas bases do recoñecemento da convocatoria de aplicación. Considerando que Cidades Amigas da Infancia e o recoñecemento Cidade Amiga da Infancia favorecerán os intereses da poboación en xeral e da infancia en particular, considerando ademais que o noso municipio cumpre cos requisitos estipulados nas bases da convocatoria aberta por UNICEF e manifestando a nosa vontade de contribuir activamente á difusión e aplicación da Convención sobre os Dereitos do Neno na nosa localidade. Esta é a moción que se presentou no pleno do 20... Cando era? De finales de marzo. 27 de marzo. 27 de marzo de 2025, que a corporación naquel momento aprobou por unanimidade e que ahora vamos a pasar a que vos votedes, vale? Entonces, votos a favor? Levantamos a man, estades a favor? A favor de que nos presentemos a corregimento e nos deis antes. En contra, dice algo en contra. Hai algún en contra? Podedes baixar a man? Algún en contra? Non? Abstencións? Aprobámolo entonces por unanimidade, ¿sí? Bueno, e como último apartado entramos no de rogos e preguntas. Supoño que teredes aí de preparada aí unha batería de preguntas e de rogos, non? Bueno, pois o que considere, pois podemos empezar, facer o círculo o mismo recorrido que antes, vale? O mismo orden. Sí. Bueno, pois Alfredo Brañas, cuarto de Otero Pedrallo. Algún rogo, algunha pregunta? Sí. Sí, a ver, Carmen, contanos. Tiña a pregunta de, bueno, imos recuperar o edificio, pero tamén de poñer as escaleiras, barandillas máis altas, porque son moi baixas e se alguén colgas aí pódese lastimar ou pode caer. Outro máis. Claro. Más aparcamientos para bicis en el colegio, así la gente puede motivarse más, ir en bici y hacer ejercicio. Alfredo Brañas. Alfredo Brañas, algunha pregunta, algún rogo? Yo quería pedir, por favor, si podemos hacer algún parque cerrado, ya que Galicia es un lugar donde llueve mucho y los niños o adolescentes pequeños pueden jugar un día de lluvia y no tener que esperar a un día que haga mucho sol. Quinto do CEIP Otero Pedrallo. Ai, perdón. Yo quería decir que si pudierais ponernos en las pistas de Payo Saco algo cerrado para que, ¿sabes? Porque como llueve mucho, cerrarlo para ir unos días de lluvia. Y gracias. Dende a miña opinión, podríamos poñer máis rampas. Escoitamos un momentiño, por favor, que senón non Dende sabemos. a miña opinión, podíamos poñer máis rampas para a xente que vai en silla de rodas ou facilitarlle un pouco a vida a xente discapacitada, porque non é fácil vivir condicionado a algúns temas. Así que moitas grazas por escoitarnos. Quinto do Otero Pedrallo. Eu, por exemplo, quero indo pa o colegio ali se non vas en bus, por ali van sempre moitos coches e poden poñer unha acera para pasar tal, polo resto nada máis, creo. Algo máis, quinto?
No? No, listo. Caión, Ceip Caión. Pois, ali no parque, as escaleiras, penso que poderían poñer unha rampla, porque, como dixo ela, hai xente que non pode subir por esas ramplas coas sillas de rodas. Algo máis? No. Vos non? No? Sexto de Ceip Otero Pedrallo. Eu propoño unha remodelación das pistas da Laracha porque están moi destrozadas. Primeiro do IES. Haya máis fontes en toda a Laracha. Vale. Segundo. Eh, Ai, perdona. si, eh, Silencio, por favor. Eu quería propoñer non só a vós, senón ás persoas de toda a Laracha que intenten non destruir tanto a Laracha como as pistas de aí abaixo, porque hai a veces que deixan moito lixo no chan e moitas cousas aí estropeando, pintando e cousas así. Moi boa proposta. Sí, non digas nada. Xa está. Nada máis? Segundo da ESO. Nós non temos ningunha cousa máis. No. Desde o EPIA queren facer algunha aportación? Algún rogo, algunha Sí, pregunta? que houbera máis papeleras porque, o sea, a xente normalmente mete o lixo no peto, non? Pero hai xente que non o fai, entón acaba todas as vías públicas totalmente destrozadas. A ver, que aquí desde FEIP Caión vanos a facer outras dúas propostas. A remodelación da pista de Caión e poñer unha papelera no parque, porque houve unha persona ou varias que arrancaron a todo e xa non hai. Moitas gracias. Moi ben, a verdad que son ideas, que son propostas moi realistas e que dentro do posible a disponibilidade económica pois trataremos pois de ir solucionando. A verdad que vos quero agradecer porque son verdadeiramente pois necesarias algunhas das actuacións que estades pedindo. Bueno, pola nosa parte, Rocío miña, pois máis que nada, pois damos por concluído este pleno importante. Pero antes de nada queríamos pois establecer un calendario para seguir cos novos plenos donde vos poidades participar. Estamos pensando de que no entorno do 20 de novembro, que é o Día dos Dereitos da Infancia, poidamos celebrar outro pleno infantil, o sea, nenos, nenas e adolescentes, a mesma configuración que temos hoxe aquí. E tamén xa vemos como vai indo o edificio, e se algunhas das propostas que fostes facendo, pois tamén xa se poden ir corrixindo, de acordo? E de cara a ese pleno, pois tamén xa ir pensando en novas propostas, de acordo? Bueno, quería, pois eso, repetir o que dixen ao principio. Moitas gracias. É un día importante no que as vosas voces, as vosas ideas, as vosas propostas se transmiten oficialmente aos órganos de goberno e á Corporación da Laracha e tamén aos veciños que nos están escoitando a través de YouTube e os que están aquí presentes na sala. Bueno, pola nosa parte nada máis. Moitísimas gracias. Animarvos a participar, a formar parte do EPIA, que creo que é un tema importante, e tamén a ver se temos sorte e a Laracha pois conseguimos ser cidade amiga da infancia, que ese é un dos obxectivos principais e porque se están dando pois os acordos e os pasos, e bueno, aí está pois o acordo que se aprobou aquí por unanimidade e tamén por unanimidade pois a Corporación Municipal nese pleno de 27 de marzo deste ano. Agradecer de novo o traballo que estades facendo desde os distintos dos 4 centros de ensino. Aos pais dos voceiros que participaron hoxe aquí,
aos alumnos de primeiro de ESO do IES e a todos os que nos están vendo pois a través de YouTube. Moitas gracias a todos e esperemos pois nese pleno en torno ao 20 de novembro. Moitísimas gracias. A ver como está no.